A vista de Paxaro, igual que dende o mar, a punta de Socastro semella o fuciño do porco. Nome polo que se coñece este saínte que penetra no Cantábrico, entre as praias de Abrela e San Román, no Vicedo. Unha pasarela de madeira serpea sobre a cima dos Cantís para dar acceso a este miradoiro natural. Unha senda de 5 kilómetros serpeantes que desafían as vagas nas dúas beiras. Dende el, as vistas son incomparables. A ensenada de Pereira e Illa Coelleira ou a liña do horizonte na mar aberta. Un prazer para os 5 sentidos.